Moodle permítenos crear tarefas con acceso restringido. Isto que quere dicir? Que, aínda que a tarefa este creada no noso curso con, por exemplo, 20 alumnos e alumnas matriculados, non ten por que estar visible para todos eles. Ou non ten que estar visible todo o tempo, por exemplo. Como facemos isto? Iríamos a activar a edición, engadir unha actividade ou recurso, tipo tarefa, introduciríamos a configuración que desexásemos, por exemplo, tarefa 1, probando as restriccións. E o apartado que estamos tratando agora sería restringir acceso. Entón, poderíamos engadir as restriccións que nos interesasen. Temos restriccións de tipo de data, distincións de grado, de grupo ao que pertence o alumnado, incluso dun agrupamento, de determinados datos do usuario ou un conxunto de restriccións, que sería unha combinación delas. Vamos, por exemplo, a poñer unha restricción de data. Imaginadevos que é un examen, por exemplo, e dicimos que o alumno debe de cumprir este requisito, que a data sexa dende o 9 de maio, por exemplo, ás 12 da mañá. Outra restricción de data, ata o 9 de maio, pois ás 14, vale? Que este disponible durante 2 horas. Aquí destacar dúas cousas. Dende, ata, vale? Vemos que temos un iso que quere dicir que debe de cumprir todas as restriccións que lle indicamos. É dicir, sirve que sexa dende o 9 de maio ás 12 da mañá e, ademais, debe de cumprirse que sexa ata as 14 horas. Se eu cambiase a calquera, que ocorrería? Que nos serviría tanto se é o 9 de maio a partir das 12, ata o 9 de maio ás 14 da mañá. Vale? Con cumplirse calquera das dúas, tendríamola disponible. Vou deixar en todas, que parece que ten máis sentido, vale? E gardaría e volvería ao curso. Unha vez que a vemos no noso curso, podemos observar que está en gris e visible. Isto pode interesarnos que este como agochado ata que realmente a tarefa debese estar disponible. Entón, temos a opción editar a configuración, en restringir acceso. Se tachásemos este ollo que aparece aquí, o que faría é agachala. Vale, se gardamos e volvemos, nós como editores do curso seguímola vendo, pero xa nos indica que se non é despois do 9 de maio ás 12 da mañá, que se agacharía. Vale? Vamos a ver algunha opción máis. Por exemplo, vamos a elixir, pois, engadir outra restricción de tipo conxunto de restriccións. Engado, pois, por exemplo, de grupo, que o alumno debe pertencer a grupo A. Engadir restricción. E, ademais, quero que o alumno pertenza a grupo B. Vale. Con isto teríamos que debe cumprir que a data este entre o 9 de maio ás 12 da mañá e o 14 de maio, o 9 de maio ás 14 horas, e, ademais, que o alumno debe de ser de grupo A e grupo B. Isto non ten sentido. Tería que cambiar aquí a calquera, entón, debería de cumprir a restricción de data e, ademais, debería de cumprir que o alumno pertencese a grupo A ou grupo B. É dicir, os alumnos que teño no outro grupo en 4 ESO A non terían acceso a esta restricción. Unha vez cambiado eso, gardar e volver ao curso, e vemos como as restriccións aumentaron. Vale? Estas aparecen agochadas, aquí como non tachei os ollos, aparecen visibles.
E con isto remataríamos as opcións de restriccións de acceso.